Do 13 ao 20 de setembro o Concello de Rianxo está de festa, a súa Semana Grande, a celebración das festas da Guadalupe. Hoxe achegámonos dende Radio Líder Santiago para vivilas en primeira persoa. Hoxe cun acto moi especial dentro da programación como é a procesión marítimo terrestre. 1, 2, 3... Eva, que tal? Mal, Mal, por qué? Que pasou? porque xa levamos 2 días de festa, este é o terceiro, a voz está moi mal, moi mal. 2 días, este é o terceiro, procesión que estamos aquí. Procesión da Guadalupe, procesión marítima, e eu creo que é precioso. Ti mismo podes comprobar. É verdade, canta devoción, canta tradición, a moreniña que ven por aí, está a piques de chegar por aquí. Ven aí. Onde ven? Aí ven, ven aí. Aí ven. Hai que vir a Rianxo estes días. Hai que vir a Rianxo porque isto é unha fantasía. A verdade é que para nós os rianxeiros a Guadalupe é un sentimiento que levamos dentro. Eso non se pode expresar con palabras. Para nós é a mellor semana do ano. Pero para toda a xente que non conoce a Guadalupe, por favor, vinde porque isto é impresionante. O viernes, o último día, ás 2 da mañán, que se canta a rianxeira coas bengalas, ese é un auténtico espectáculo, así que convídovos a todos a que veñades a Rianxo. Cantarás ou xa para daquela xa non desaparece a voz por completo? Eu estou intentando coidala, vale. Pero non che prometo nada. Bueno, Eva Iglesias, aquí, por suposto, na súa terra. A Virxen de Guadalupe cando veu para Rianxo, veu nun barquiño de vela feito de pau de naranxo. Canta ben, Bueno, eu se aprendera cantaba, pero non aprendín. Bueno, hai que estes días enchese Rianxo de Bueno, moita xente. pero non se cabe, mira que non se cabe, tanta xente hai, Esta é unha festa especial, unha das semanas máis especiais do Concello. A semana, esta é a semana por excelencia, non? A semana de celebración, a semana que todo o mundo está na rúa a disfrutar da programación festiva. Bueno, e dentro desa semana, pois este é un dos seus días señalados, non? Este momento en particular, un momento, bueno, solemne de recollemento, pero que tamén se vive con esa alegría como corresponde, en terra e en mar, como imos ver, non? Entón, bueno, moi contentos. Alcalde, ven a algún veciño xa 2 días de festa un pouco afónicos.
bueno, é duro. No, está claro, non? Ao final, efectivamente, xa levamos o venres, o día de onte tamén, quedan aínda por diante pois, outros 6 días, e entón, bueno, é unha prova bueno, case que o que sella a identidade rianxeira é superar os 8 días, entón, bueno, hai xente que o leva mellor e xente que o leva peor, pero bueno. A corporación presente, unidade nesta festa. Sí, no, bueno, por suposto, estes días son diso, no? De celebración en familia, cos amizades e todas as outras diferencias que durante todo o ano poida haber, bueno, pois é o momento de deixalas de lado e xa para a semana se retomarán, pero bueno, hoxe é outra cousa. Preparado para cantar, para as bengalas, preparado? Sí, non, bueno, esperámoslo durante todo o ano estes días, entón, bueno, así que se aproxima, pois entra ese nerviosismo e, bueno, estamos todos agardando que todo se desenvolva ben, ademais vai estar un tempo fantástico durante toda a semana, entón, bueno, non se pode pedir máis. Gracias, alcalde, a disfrutar. Gracias a vos. Xente de todas as idades vendo como pasa por aquí o proceso. Hola! Hola, Como vos chamades? Arón, Arón? Noemí. De onde sodes? de Vigo. Eu de Rianxo. Un vigués, unha rianxeira, canta xente en Rianxo, hai que Sí. ver estes días por aquí. Bueno, son días especiales, son días de festa e hai que vir, hai que vivir a tradición que é a procesión e a saída dos barcos e bueno, hai que estar aquí, hai que Bueno, e depois máis alá da procesión, hai festa? Aínda tes voz nestes 2 primeiros días? Ainda teño voz. Son 7 días de festas, pero o domingo é un día moi especial. Sí. Cal é o que máis che gusta das festas de Rianxo? Que máis- Pois entre o día? hoxe e o xoves. O día do feirón. Son os mellores. Para disfrutar. Sí, aparte hai moitísima xente, encontraste con toda a xente do pobo que quizá o resto do ano quizá non está, e vémonos todos. Están aquí esperando, non? Sí, sí, sí. Estamos, Xa ven- xa ven estamos aí, esperando por la Virgen, sí, Xa señor. ven aí. Sam, vale, moi ben. Oye, moita devoción, veixo. Moita Sí, xente. moita, Que ten sí. a Guadalupe, entón, que tanta xente ven e tanta Bueno. admiración ten. Eu que sei, ten devoción, claro que ten. Bota unha axuda, non? Eso. De vez en cando. Eso. Bueno, só desde aquí. No, Non, de da onde? Coruña. Ah, da Coruña. Carteixo. Ah. Sí. E viñeste desas festas da Guadalupe a esta procesión. A Rianxo. A Rianxo. Sí, señor. Bueno, tamén é la de Arteixo. Sí, da Coruña tamén. Da por aí. Coruña Yo de Coruña, tamén. yo de Coruña. Pois benvidos a 5 Rianxo. buses. Hai 5. 5 autocares vinimos. 50 ou 60 en cada autobús. Sí, Uns cantos estades aquí, 400 por lo menos. Madre mía. 400 da Coruña, aquí en Rianxo. Estades pa unha foto, espera, sácalle unha foto, por favor. Sácalle, es que estades pa unha foto. Con este mar aquí, de onde sodes? A ver, de onde sodes? De Bertamirán, cerca de Santiago. Sí, claro. Sí, claro. De Bertaminas as dúas? Sí. E que facedes por aquí? Ai, que teñen... Pero que as de Ames non teñen vergoña ningunha. Vente para aquí. É a primeira vez que vides aquí a Rianxo, non? No, vimos todos los años. Vides todos os anos a Rianxo, sí? Aí ven a virxe, Sí.